Bueno, bos días. Que sono, non? Bueno, a estas horas supoño que vos me veredes a partir da unha. Vamos a ver. Pasai vos os tres vídeos aqueles sobre a arquitectura grega e o que vos quería agora explicar un pouquiño era de escultura. Vale? Vos sabedes o que é unha escultura? Unha escultura é unha peza, un bulto redondo, un volume que se sitúa no medio do espacio. Vale, vimos un pouco de escultura egipcia, agora vamos a ver un pouco de escultura grega. Fixadevos que os gregos van facer as súas esculturas con... Sabedes para que facían os egipcios? Os egipcios facían as súas esculturas unha función que podríamos chamar mágica, de que a alma do difunto se encarnase delas, e por eso as esculturas egipcias tiñan unha serie de características. É dicir, que representaban as cousas de maneira que fosen sempre recoñecibles, por unha parte. E segundo, representaban as cousas de maneira que durasen para eles eternamente, ou seja, que tiñesen unha longa prolongación ao longo do tempo, vale? Por eso as facían moi en bloque, lembrádevos, figuras que apenas despegaban os brazos e as pernas do que era o bloque principal. Os gregos non fan esculturas para tumbas, por decirlo de alguma maneira. Os gregos fan esculturas religiosas, sí, con dúas funcións. Primeiro, as esculturas dos deuses. Lembrádevos cando falábamos da arquitectura, como vos sinalaba que dentro do templo, dentro da cámara principal do templo, estaba a estatua do deus. Outra función que tamén podemos calificar como religiosa era como exvoto. Que é un exvoto? Un exvoto é algo que ti ofreces a Deus ou a un deus como agradecemento ou como ofrenda por un favor que recibiches ou esperas recibir. Vale? Entonces, pois ás veces os gregos consagraban unha estatua súa ou do deus ao lado do templo como agradecemento a algún favor que eles consideraban ter recibido do deus, pois unha curación, unha victoria, o que fose. E despois estaban as esculturas que podemos chamar públicas. Públicas por qué? Porque estaban destinadas non a un espacio religioso, senón a un espacio público, como unha plaza. E aí eran como monumentos aos heróis da cidade ou monumentos aos gañadores de algún tipo de competición deportiva, porque as competicións deportivas eran moi heroicas para eles. Entonces, un tipo que representaba a súa cidade, por exemplo, nos Xogos Olímpicos, e gañaba non sei cantas coroas, entonces facía famosa a súa cidade e a facía importante, pois se consideraba un heroe da cidade e, polo tanto, se lle erguía unha estatua no espazo público. Vale, entonces, fixadevos, estas tres funcións, se queredes, unha función pública, dúas funcións religiosas como obxecto de culto, a imaxe do deus, que estaba tal, ou como exvoto, vale? Mais, en que facían as esculturas? Sabemos que os gregos facían escultura en madeira, da que prácticamente non nos chegou ningún exemplo. Por qué? Bueno, porque fundamentalmente porque a madeira apodrece e non chega aos nosos días. Apodrece e arde, que tamén é outra cousa. Facían escultura en barro cocido. Tampouco está chamada moito a perdurar. Temos algúns exemplos que se salvaron e tal, pero pouca cousa. Facían escultura en mármore. Evidentemente, esa é unha escultura chamada a perdurar, por qué? Porque o mármore é unha pedra e, polo tanto, ten unhas características de resistencia en paso do tempo moi importantes. Tedes que ter en conta, moitísimas das esculturas gregas orixinais que chegaron ata nós son feitas en mármore. E fixados que digo orixinais. Por qué? Porque outro material que utilizaban os gregos era o bronce. Cal é o problema do bronce? Pois inicialmente ningún. O bronce é un metal, entonces o metal é duro, está chamado a perdurar e todo o demais. Pero que pasa? Que o metal se pode reutilizar. O metal, para facer unha escultura, non se colle o metal e se traballa o metal, plas, a golpes. Non. O metal se traballaba fundindo. Se fundía. É dicir, se poñía a alta temperatura e despois se verquía nun molde. Que pasa? Que ti fas unha escultura así,
Pero se 200 anos despois queres facer outra escultura e non tes material a man, o que faz é fundir a escultura vella e faz unha nova. Así que moitísimas das esculturas feitas en bronce se perderon. E tens que ter en conta que iso é unha eiva. Por qué? Porque moitos dos escultores máis importantes fixeron grandes obras que foron moi famosas e as fixeron en bronce. Por exemplo, escultores como Policleto ou Mirón ou Lisipo, vale? Facían esculturas en bronce. E que pasou con estes bronces? Que foron fundidos e non chegaron ata nós. De maneira que moitas das grandes obras mestras que fixeron estes escultores da época clásica grega non as coñecemos directamente. Coñecémolas por copias feitas en época romana. Unhas son mellores e outras peores. Por que coñecemos estas copias? Bueno, porque tanto os romanos como os gregos ricos de aí do século I despois de Cristo, II despois de Cristo, querían ter esa importante obra que todo o mundo coñecía, todo o mundo falaba dela e tal, non sei que dicían. Eu quero ter unha copia na miña casa. E a facían, a encargaban a un taller e lle dicían, mira, quero unha copia do Discóbolo de Mirón, porque a quero poñer ali no patio que teño no fondo da casa e quero un discóbolo. Entonces, o escultor iba e facía unha copia do original. E esas copias son as que chegaron ata nós e polas que máis ou menos coñecemos o que sería esa estatuaria grega. Vale.